Pois moi boa tarde, benvidos e benvidas á UNED. Moitas grazas por acompañarnos nesta calorosa tarde do mes de abril, inusualmente calurosa para a época na que estamos. Así que, bueno, pois eu tamén fago fincapé nesto porque unha das vertentes que temos na UNED pois son os obxectivos de desenvolvemento sostible e un nos que traballamos especialmente o 13, Acción polo Clima. Así que me parece que non está de máis lembrar pois que levamos dende que comezou o ano todos os meses batendo récords de temperatura e, bueno, superando os niveis de temperatura e os rexistros que había ata o momento. Así que, bueno, pois é simplemente unha pequena lembranza e agora xa imos o que imos a fiar. E hoxe para fiar, pois estou maravillosamente ben acompañada porque teño ao meu lado pois a Alba e, bueno, pois tamén teño a Antía Otero e a verdade é que para min un placer contar con Alba Díaz e con Antía Otero esta tarde, darlles as grazas ás dúas por acompañarnos e por, bueno, pois seguir fiando con nos. A primeira sesión fiamos da man de Uxía e hoxe ímonos pasar a outra vertente, imos a poesía, o mundo da arte, pero neste caso pois da escrita, concretamente da poesía. E, bueno, pois é un luxo para nos contar aquí con Antía. Moitísimas grazas por vir, moitísimas grazas por acompañarnos esta tarde e, bueno, pois o que esperamos é que disfrutedes moito desta fiadeira. Así que dou a palabra a Alba Díaz, que é a que coordina pois esta actividade e tamén é a ideóloga pois destas fiadeiras. Así que ten a palabra. Graciñas. Bueno, gracias, Ana. Pero, bueno, isto non sería posible sin este espazo tan maravilloso que nos brindas con todas esas facilidades que nos das. Así que, grazas a UNED tamén por darnos esta oportunidade. Bueno, boa tarde a todos e a todas. Se na primeira cita de fiadeiras tivemos con nos a Uxía, que aprofundou na súa traxectoria dentro do mundo da música, pero non só, hoxe internarémonos no mundo da poesía e a edición. Tamén un eido moi masculinizado, malia a inxente cantidade, de poetas mulleres que protagonizan a día de hoxe a escena, entre elas a nosa convidada. Antía Otero naceu na Estrada en 1982. É licenciada en Historia da Arte Contemporánea pola USC, ten un máster en Práctica Escénica e Cultura Visual de Arte polo Museo Raíña Sofía e tamén outro máster en Historia e Estética do Cinema pola Universidade de Valladolid. Tras licenciarse e formarse como actriz, traballa arredor da práctica escénica e da escrita. Como poeta, gañou o 7º certame Francisco Añón co poemario De Porta a un horizonte e publicou O son da xordeira en Espiral Maior no 2003. Retrovisor no 2010, que foi finalista nos premios Aelga, e o Cuarto das abellas no 2016, que foi mellor libro de poesía na segunda gala do libro galego, ambos os dous en Xerais. Bueno, eu quixera subliñar este libro, O Cuarto das abellas, porque penso que é unha boa metáfora, a das abellas, do poder que a acción colectiva das mulleres pode ter. Calquera realidade profunda require observala polo miúdo, en un tempo no que asoma tanta velutina, adoptando as formas do patriarcado máis cruento e egoísta, penso que na trayectoria de Antía hai tamén algo de abella. Por Maurice Maeterlinck sabemos como é un panal das abellas por dentro, colosais cúpulas e paredes de cera, celas perfumadas, prateadas e virxinais, inzadas de fermentos de amor, de todas as flores da primavera e alimento abondo para varias semanas. Eu vexo aí unha metáfora do poder da acción colectiva e tamén da sororidade entre nós como necesidade, xa que as abellas, lonxe da colmea, morren de soidade aos poucos días. Quero dicir que a nosa protagonista de hoxe distínguese tamén pola súa conciencia colectiva, en todos os ámbitos, tamén no eido da poesía e da edición. A loita dela é, por tanto, diaria, habendo arredor tanto velutino e tanto moscardón. Bueno, no 2017 publica O branco non pinta, a súa primeira obra para público infantil editada por Apiario.
Os seus textos poden lerse tamén en multitude de publicacións colectivas e revistas. Dende 2014, codirixe Apiario, canda a poeta Doreste Embrás. É un proxecto editorial de longo percorrido, que facedes 10 anos, non? Que se distingue pola calidade, o gusto e o rigor das súas publicacións, que, entre outras e outros, publicou, por exemplo, o último premiado libro de poesía dun autor de referencia, como é Manolo Rivas, O que fica fora, pero tamén autoras e autores como Ismael Ramos, María Lado ou Celso San Martín. Leva anos dedicada a coordinar cursos de arte, poesía e escrita creativa, tanto para entidades públicas como privadas. En 2022 publica Barroco, que foi premio Follas Novas ao mellor libro de poesía, que, por certo, vos recomendo a todos e a todas vos. E trátase dunha das poetas de referencia da poesía galega e estatal. Por todo iso, benvida, Antía. Grazas. Como vai? Pensaba agora, escoitando a Alba, esta cousa do fluir do tempo, non? Porque, bueno, como de pronto comezas a publicar e o mellor comezas a ser como a máis xoven dos grupos, non? A rapaza máis nova e de pronto, pois agora falábamoslo antes de comezar, non? Hai 20 anos do primeiro libro, non? 10 anos que creamos Apiario, bueno, que o tempo pasa, non? Moitísimas grazas por convidarme, por estar aquí. É un placer, creo que o traballo que estades facendo con este ciclo é super bonito, a presencia en redes, bueno, todo o que se está a desenvolver. Eu admiro moito a Uxía, así que agardo hoxe tamén coller este fío que la deixou e continualo. Cando chegou o convite de Alba e plantexábame esta posibilidade de poder tecer un fío quizáis entre o lugar no que medra ou no que eclosiona ou a parte creativa ou a parte da escrita creativa tamén ligada con esta parte da edición, pensaba que era unha boa oportunidade para ir quizáis ás orixes e tamén para avaliar ou para poñer en riba da mesa quizáis parte do camiño andado. Sei que iso ten algún valor, porque eu realmente son unha persoa que valoro tantos procesos e tan poucos finais realmente, ou tan pouco, non sei, as metas. Interesanme tantos procesos que ás veces tamén esquézome, voume esquecendo un pouco do traballo, senón que todo o tempo estou no traballo. De alguna maneira hai esa pulsión da abella tamén aí. Estos días pensaba neste encontro, pensaba, vale, se de alguna maneira tiveras que buscar un lugar, un momento no que ti sentiches que algo aí explosionaba, que realmente hai un momento no que tiveches a necesidade total de ter que empregar a palabra para comunicarte, a palabra escrita, cal sería, E se ben é certo que eu son unha rapaza que proveño do rural, é dicir, o meu entorno familiar provén do rural, na estrada, pero non na estrada na vila, inda que logo vivín na estrada, formime na estrada, fui un instituto na estrada, pero proveño de Codeseda, dunha parroquia de interior, completamente. E é certo como o imaginario está ali, está depositado ali no meu lugar. É raro que en algún dos meus libros non haxa unha referencia directa a ese espazo, a ese territorio, a esa casa onde naceu miña nai, de onde ven a miña familia materna. Pero, repito, se eu tivese que buscar o momento no que atopei esa necesidade de ter que comunicarme ca palabra escrita, foi cando analicei o barrio no que eu vivía na estrada. A casa dos meus pais na estrada está as aforas da vila, xa un pouco na estrada, que xa logo vai pola Nacional, camiño a Cuntis e logo camiño a Caldas. E ali naquela rúa na que eu vivía había uns baixos que estaban ocupados por talleres de costura. Aqueles talleres de costura non estaban ocupadas por costureiras autónomas, estaban ocupadas por mulleres que cosían para outros.
E fundamentalmente para quen cosían, pois estou vos falando neste momento, dos comezos dos anos 90, era para a construción daquela etiqueta que se coñecía como a moda galega, non? Que comezou a ter esa relevancia. Eu recordo ter naquel momento como 10 anos, 11 anos, e comezar a observar aquilo todo, non? E empezar a observar aquelas mulleres que eu vía cando pasaba pola beira rúa, a través daquela fiestra que tiña uns barrotes, eran como unhas ventás de aluminio pequeniñas, e sentía o ruido das máquinas de coser ali dentro, non? Sobre todo no inverno, o que transparentaba a partir desas fiestras eran as luces dos neóns, non? Dos halóxenos, digamos, que estaban no teito. E algo aí prendeu, e algo aí fixo que eu tive esa necesidade como de comunicarme con algo máis que non era eu, é dicir, de observar a realidade, non? E de tamén empezar a avaliar o mundo dunha maneira ética. Creo que naceu aí, precisamente nese momento. Porque sempre pensamos, non, que todo de alguma maneira forma parte dunha maneira educacional, ven dun lugar educacional, e é certo que iso é así. Pero tamén é verdad que existe esa fricción, non, coa realidade, que existe esa fricción co contorno. De aí naceu o primeiro libro. O Son da Xordeira, o meu primeiro libro, naceu desa visión. Non? Analizando ese primeiro libro, volvendo a él, foi un libro que se publicou no 2003, eu xa estaba na universidade naquel momento, pero foi un libro que se veu fornecendo e construindo nos últimos anos do instituto, tamén, a partir dunha viaxe que fixen, que ese famoso Interrail, non? Que eu creo que marca moitas veces un comezo e un cambio tamén, non? Nas vivencias das persoas. Fun construindo ese libro que eu, se o miro dende hoxe, evidentemente, non ten todas as eivas do mundo, pero eu aprendín a querelo, non? Creo que hai que querer os primeiros pasos que damos, porque neses primeiros pasos están as sementes do que logo vai vir, non? Eu estes días, que sempre digo que estuve en temporada alta de visitas a centros de ensino, porque unha das cousas que facemos en Apiario, temos unha parte de formación que nos dedicamos moito a visitar centros de ensino ao longo do país, non? Con obradoiros de escrita. E estes días, que estamos en pleno momento, miro moito, non? Para esas rapazas e os rapaces que están aí, que agora están en segundo, en terceiro, en cuarto da ESO, e pregúntome, non? En que momento ou de que maneira están neles ese xesto que descorcha, non? Que descorcha algo, igual que a min tamén me pasou nese momento, non? Entre o Son da Xordeira, que foi no 2003, e xa estaba, non? Aí esa idea tamén do son. Hai algo que a min tamén me interesa moito na poesía, sempre, que non é solamente a palabra escrita, senón é o que a palabra provoca, non? De alguma maneira hai algo no son que a min interésame profundamente, no corpo da palabra, non? Feita carne, cando se di. Supoño que algo tamén na parte da formación como actriz hai algo aí que se proxecta, pero en todo caso hai algo que me interesa moito, non? En poñer o verbo en alto. Entre ese primeiro libro, que foi do 2003, e o seguinte, que foi do 2010, pasaron 7 anos, non? E aí tamén doume conta que nunca tiven demasiadas ansias nin presas por publicar, non? Entre ese primeiro libro e o segundo pasou ese tempo, e logo despois entre o segundo e o terceiro volveu pasar ese tempo, e entre o terceiro e o cuarto volveu pasar ese tempo, é algo que me corrobora, que me afirma, non? Na idea de que nunca tiven moitas ansias, non? Realmente por sacar obra, por sacala, é dicir, por ter que publicar como algo que formase parte de isto e o que hai que facer, non? Creo que realmente ata que son consciente de que teño algo que pode aportar, pois moitas veces prefiro non facelo, non? Os meus procesos de escritura son lentos, son moi lentos. Nos últimos anos, ademais, dende que son nai, fixeronse máis lentos aínda, non? Pero, máis alá do contexto, creo que tamén hai algo na natureza, non? Como vos dicía, eu admiro moito as persoas que persiguen, que viven os procesos de creación, que non lles importa derivar, que non lles importa estar o tempo que faga falta, non? Porque creo que ao final é iso o que queda, non? Creo que realmente o pouso finalmente está
na vivencia do proceso. É certo que Retrovisor é un libro moi distinto, é un libro no que eu creo que esa parte teatral ou de formación teatral está aí presente, é un gran monólogo, non? Este o libro é un libro moi oral, non? Que creo que estaba ligado precisamente con ese momento de formación actoral. E despois fomos chegando ao Cuarto das Abellas, que foi este libro do que vos falou Alba, que teño aquí un exemplar todo marcadinho, porque claro, tamén é verdade que como eu tardo tanto en publicar, realmente a miña última obra esténdese moito no tempo, non? Agora o último libro, Barroco, que saiu no 2022, será a miña última obra durante a saber canto tempo, non? E o Cuarto das Abellas sí que é verdade que foi un libro que se publicou no 2016, pero que se construiu tamén paralelamente á concepción deste proxecto que é Apiario. Non? Apiario é un... Bueno, neste momento para min é o meu fogar, non? É a miña casa, é o meu proxecto, é o lugar no que eu traballo cada día, xunto a miña socia, xunto a miña irmá, xunto a unha das poetas que eu máis admiro no mundo, ademais, que é Dores Tembrás, e xuntas construímos este proxecto. Non? Eu creo que estábamos nun momento, as dúas, estuvos falando neste momento, pois como no 2012, finais do 2012, máis ou menos, estábamos nun momento creo que similar, eu acababa de regresar de Madrid, de unha destos másters, eu cheguei a casa, de volta, dese tempo fora, tiña que decidir un pouco se quedar maló, se regresar, se que facer, e eu volvía para aquí pensando, bueno, a ver, estamos nun punto de inflexión, temos que botar a camiñar algo ou tomar unha decisión, porque é verdade que sempre na miña formación abrín moitas frontes e nunca me importou facelo, non? Estudei Historia da Arte, pero formei-me como actriz, interesábame moitísimo o cine, dende un punto de vista práctico, pero tamén teórico, estaba un pouco aí, non? E logo despois estaba a cuestión da escritura que nunca me abandonara, non? A escritura e a lectura. Entón, claro, realmente cheguei a un momento no que dixen, pero a mí o que máis me gusta facer no mundo é ler e é escribir. Pero claro, non? A quen lle dis? Non, eu quero dedicarme a ler e escribir. Non, claro, sí, genial, non? Ler e escribir, de alguna maneira, é algo que, afortunadamente, hoxe en día, casi sabemos todos. Entón, bueno, que pasa aí, non? E aí foi realmente pensar no traballo feito ata o momento, non? Eu naquel momento xa daba obradoiros de escrita, xa tiña un grupo de persoas que traballaban comigo, que xa levaban uns anos traballando, e falando con Dores, que ela estaba exactamente nese mismo momento, tamén, como de, bueno, hai que pousar isto xa en algún lugar, non? Viñemos de toda esta formación, hai que depositarla en algún sitio, construir algo. Estábamos no mismo punto, non? E foi tan fermoso o encontro, que continúa ademais ata hoxe e desta maneira. E así creamos Apiario. Non? Apiario é un proxecto cultural que ten dúas caras, ten dúas cabezas. Por un lado está a parte da formación, como vos decía, e por outro lado está a parte da edición. Non son independentes, para nós son como vasos comunicantes, absolutamente. Non entenderíamos a parte da formación realmente sen a parte de traballo editorial, nin tampouco a inversa. Non? E entón puxemos todo a andar. Non? As dúas viñamos, como vos decíamos, xa deste momento no que as dúas tiñamos xa alumnos que xa nos viñan acompañando, xente que repetía constantemente os obradoiros con nós e xuntamos as forzas. Non? Neste momento temos a parte da formación, digamos, na que temos os cursos presenciais e por videoconferencia, que son obradoiros estables. Non? É certo que a pandemia fixo que variase moito, ata agora ata ese momento nos tiñamos todos os nosos obradoiros presenciais, dunha maneira presencial. A pandemia fixo que tiveramos que cambiar completamente casi o modelo. Non? Pasamos moitos dos nosos obradoiros a remoto, a encontros por videoconferencia,
aumentou de pronto a mantrícula no online dunha maneira tola, tivemos que facer realmente como melloras na web, na plataforma, para acoller todo ese volumen, pero tamén deu oportunidade a que, por exemplo, eu todos os martes traballe con un grupo no que se pode conectar unha persoa galega que emigrou a Berna e conéctase, unha persoa que vive en Barcelona, unha persoa que vive en Madrid, persoas que viven en Compostela, en Coruña, en Vigo, e construímos aí ese momento, ese instante. Mantemos tamén algún presencial, e logo despois os online, que de alguma maneira é un seguimento como máis personalizado na escritura. E logo despois temos toda esta parte de formación en centros de ensino, que para min é tan importante, porque realmente estar a pé de aula, traballando con algo, co que habitualmente creo que nos distanciamos tanto, porque para traballar ao final coa poesía, ou polo menos tal e como nos o facemos, precisaríamos seguramente tempo, que nos centros moitas veces non teñen, que van rapidísimo e contra reloxo todo o tempo. Precisaríamos atención, moita atención, certa introspección e de alguma maneira baixar un pouco o nivel, baixar un pouco o nivel de ruido. Por iso, para min, ao final, estas intervencións que facemos nos centros de ensino, acompañar a un grupo durante, hora e media, hora 40, un traballo riguroso a partir da palabra, de investigación, de búsqueda, de análise, de poñer en riba da mesa que é o que sabemos, xa como podemos ordear esa información e que remate nun texto, nun poema ou nun exercicio que é rondar un poema, porque ás veces, eu sempre o digo nos centros de ensino, eu non agardo que nesta sesión que teño con vos xurda o mellor poema do mundo. O que sí que agardo é que vos atopedes nesta sesión conmigo un lugar ao que poder volver cando queirades. Iso que a mí me interesa. Que vos vayades de aquí dicindo, vale, hai un sitio aquí ao que eu podo regresar, en donde eu son a dona ou son o dono, en donde ninguén manda máis que a min, Porque de alguna maneira, no momento no que eu estaba no instituto, coa súa mesma idade, e comecei a tomarme en serio a cuestión de que quería escribir, esa era unha das razóns as que me movían, Saber que nese momento, nese lugar, eu era a dona, ninguén máis mandaba niso que eu estaba construindo. As experiencias son tan fermosas e pasan tantas cousas. Moitas veces os docentes dinme, bueno, vas a estar con eles neste obradoiro, pois ao mellor eu marcho. E digo, non, quédate. Porque vas ver realmente os teus alumnos nunha situación na que seguramente non nos viches nunca. E van falar de determinadas cousas e as emocións van estar aí e vamos a aprender todos de todos. É importante que os vexas aí, nese lugar, Para min, ao final, tamén os obradoiros nos centros de ensino é un lugar no que se revelan cousas, E cando digo que se revelan cousas non me refiro a que se revelen secretos, senón que se revelan cousas dun mesmo, E incluso un aprendizaxe do grupo, Moitas veces nas aulas sucede, Hai moito arquetipo, moitas veces cada un dos rapaces e das rapazas cumpren unha función dentro da aula, ao final é unha pequena colmea que está aí tamén en funcionamento e cada un ten o seu papel, e tamén é importante que entre algo como é a poesía aí e a análise e a construcción e a lectura e a emoción e detone tamén, deconstrúa tamén esos elementos que están aí tan aferrados, Entón, como vos digo, está esta parte da formación que para nós é fundamental, é un traballo que facemos durante todo o ano. É certo que nos centros de ensino, antes estaba ao principio, cando comezamos a traballar con isto, estaban máis concentrados no mes de marzo, abril, maio, agora xa, comezamos xa casi dende outubro, realmente imos casi todos os meses, varias veces, a algún centro de ensino. E entón está esta parte, como vos decía, a parte de formación e esta parte editorial. Nos cando creamos Apiario e cando comezamos a pensar en como construir e como conceptualizar o proxecto, a imaxe da abella apareceu directamente, As dúas, tanto eu como Dores, tiñamos na nosa tradición familiar relación coas abellas. O meu avó
tiña abellas, non se pode dicir que fose apicultor dunha maneira, pero si era apicultor dunha maneira, bueno, era o seu hobby, non? Era así o seu... eran persoas que traballaban no campo e ademais o meu avó gustaba o mundo das abellas. Curiosamente, nesta casa na que vos conto, que naceu a miña nai, que naceu a miña avoa, as abellas vivían dentro da casa, non? Eso é algo que en algunhas casas de labranza tradicionais existe, esta tipoloxía, non? Nas casas hai os pousos, as abellas, nalgúnas fachadas, e por aí entraba a abella, e a abella vivía, facía a súa colmea, digamos, nun espazo que estaba entre a parede de fora da casa e unha parede interior, había como unha alacena aí, onde aí habitaban, non? E a casa dos meus avós é unha casa que ten esta particularidade. De tal maneira que na casa había unha casa que se chamaba, había un cuarto que se chamaba o cuarto das abellas. E para mí sempre foi completamente natural, non? Bueno, vai deixar isto o armario do cuarto das abellas, pois ia, non? Onde vou dormir hoxe? No cuarto das abellas, vale. En moitos veráns, cando iba para ali ca miña irmá, especialmente, dormíamos nese cuarto. Claro, no verán un momento na que as abellas están en moitísima actividade e nos escoitábamolas traballar. Estaban aí, non? Detrás da parede, estaban aí. E era algo para nós moi natural, pero de pronto, cando empecé a medrar, empecé a darme conta que iso non era tan habitual, non? Que realmente a idea de que a abella estivese dentro da casa e que a abella, que é un animal salvaxe, na miña casa fose un animal doméstico, non era nada habitual. E iso foi o que detonou, non, a escrita precisamente do Cuarto das Abellas, que chamase así o Cuarto das Abellas por ese cuarto, non? Entón, como vos digo, as abellas é algo que forma parte do meu imaginario familiar, e tamén na Casa de Dores hai ese imaginario, non? Tamén a abella, de alguna maneira, tamén a súa familia tiña abellas, e facían a esmelga, e pareceunos, como ben apuntou Alba na presentación, un símbolo perfecto. É certo que esta é unha colmea na que non hai unha abella raíña, senón que hai dúas, pero cal é maravilloso. E tamén entendemos, de alguna maneira, non só o mundo da creación, senón o mundo da edición, como este almeiro, non? Como de pronto, esta abellariza na que cada unha de nós ten a súa misión, non? E nada se pode entender se algo falla, non? E despois algo que hai nas colmeas, non? Que se ven, é verdad que hai unha xerarquía, non? A nós tamén nos gustaba entender este mundo das obreiras, non? Que de pronto como que, bueno, que van todas a unha, non? Que hai esa misión. Ao final non somos abellas raíñas, pero con alma de obreira, de alguna maneira, non? Ese é un pouco o noso lugar. Así que comezamos a traballar. No 2014 era un momento tamén no que quizáis o panorama literario galego a nivel de edición, digamos que estaba nun momento un pouco desanxelado, non? Na edición de poesía, falo. Estaba un pouco desanxelado. Había editoras con moita bagaxe que estaban, bueno, parecía que ian pechar, outras fecharon, e as grandes editoras a nos parecíanos que quizáis, aínda que seguían publicando poesía, quizáis había pouca atención á edición de poesía, non? Sí, sacábase poesía, pero quizáis nos pensábamos que a poesía quizáis merece unha atención maior. Moitas veces, cando me preguntan de que maneira editas? E a resposta que se me ven á cabeza é que eu edito como me gustaría que me editasen. Porque eu son autora. E Dores Tembrás e máis eu chegamos á edición dende a autoría. E coñecíamos a edición, pero coñecíamos a edición desde este outro lado, non? A parte de formación para nós, esos 2 anos, casi ano e medio previo, antes de lanzar o proxecto, que foi dunha formación intensa, foi estar en contacto con moitísima xente, con outros editores, visitar imprentas, non? Bueno, lóxicamente, facer o plan de empresa, todas esas cousas moi pouco románticas, pero valeunos, non? Para ver que, bueno, ata onde podíamos chegar. A Piario é unha editora moi humilde. Sacamos unha media de 3 libros ao ano, non máis. Pero que eso está na filosofía do traballo, é dicir, non é algo que
fose pasando o tempo e as cousas fosen máis ou menos ben, mal, e dixéramos, non, podemos chegar a 3 libros. Non, é que foi 3 libros no principio. Canto é o que nos podemos atender, sin que perda calidade, que poidamos acompañar o libro. 3 libros, pois iso é o que vamos a sacar, non? Entón, sempre traballamos a inversa. Que de pronto agora estamos nun momento no que o sistema editorial colleu non sei, o peor, non? O peor do capitalismo, o peor incluso que ven tamén da industria do cinema, que esta cousa de que vas a carteleira 2 semanas despois de que se estrea unha película e xa non existe esa película, iso tamén pasa no mundo editorial, non? Sai un libro e vas ao mes á libraría porque chegou despois a ti, porque viches unha referencia, xa non está, xa o teñen que pedir, xa desapareceu da mesa de novidades, non? Era algo que nos parecía tan injusto, porque pronto decíamos, en serio, unha persoa como a min que tarda 7 anos en sacar un libro e cando chega o libro aí, de pronto, ao mes, xa non está. Era algo que nos reventaba a cabeza, non? Entón dixemos, ben, 3 libros. E esos 3 libros ímolos acompañar ata o fin do mundo. É dicir, que de pronto pasaron 6 meses da publicación, non seguimos facendo presentacións dese libro. Que pasaron un ano desa presentación, ese libro vai a seguir estando en clubs de lectura. É dicir, os libros teñen a vida útil do libro, a vida do libro, ten que ser moito máis do que nos están facendo creer, non? Non pode ser iso, porque ademais os libros tardan en chegar, non? Dende que un libro sai hasta que chega ao seu lector desexado, non? Xa non digo potencial, digo desexado, tarda tempo e nós temos que escoitar iso, non? Entón, esa foi a nosa medida, non? Despois o tempo de traballo que nos leva a traballar con cada libro é moi demorado, porque precisamente sacar somente 3 libros, ollo, que a Piario medrou moito en 10 anos e seguimos sendo 2 persoas. Entón, lóxicamente, chega un momento no que ti tampouco, aínda que tiveras ganas de ampliar, non podes ampliar, porque se sigues querendo facer as cousas segundo o teu ideario e como ti queres, pois ten que ser así, non? Entón, abrimos varias coleccións, non? Unha das coleccións que para nós pois das coleccións quizáis máis queridas, non? Porque, bueno, isto que estou dicindo non é certo, porque queremos todas as coleccións. Pero a colección de alguma maneira de poesía, pois de libro individual, non? De autora, de autor, que é Cera Labrada, que esta, aquel libro dali, que Celebración, de Gonzalo Hermo, foi o noso primeiro libro. Como vedes, foi un libro que xa no comezo, bueno, eu creo que no momento no que saiu, bueno, vos imaginadevos, non? 2 persoas, 2 mulleres, de 30 anos, naquel momento, que veñen do mundo da autoría, que de pronto deciden crear unha colección de poesía, bueno, sempre decía, unha colección de poesía, non, unha editora de poesía. E de pronto o primeiro libro que sacan é Celebración, de Gonzalo Hermo, dun autor que naquel momento sacaba o seu primeiro libro, que terminou sendo o Premio Nacional Miguel Hernández, e de pronto un libro branco, non o teño aquí, pero está aí, un libro branco, un libro no que son a portada con Celebración, que prácticamente o logotipo da editora nin se ve. Bueno, non? Eu creo que o feito de que nos abrísemos unha colección de poesía, todos os nosos libros, non? Que están en coleccións, digamos que pertencen a esa colección, pero non comparten maqueta, vale? Normalmente nos, cando tes unha colección de calquera editora, vas e identifícalos porque hai unha maqueta determinada, non? Porque hai unha tipografía determinada, un deseño determinado. Nos decidimos que non. Decidimos que a cada libro íamos lle dar a oportunidade de buscar a súa forma. Non? Por poñervos un exemplo, dentro desa colección temos O deserto de María de Cebreiro, que é un libriño pequeniño, non? É un libriño que foi o noso segundo libro, ese que está aí. Aquí traio aberto, pero este libro cando chegou ás librarías ia envolto en papel de seda, con isto pegado por fora, con unhas pegatinas, e ti podías abrir o libro, romper o papel, rasgar o papel e atopar o libro dentro, non? Está inspirado nos misais, non? Daí tiña ese papel de seda, casi como un papel moi fino,
É como, bueno, é un misal casi contemporáneo, unha tipografía moi pequena, non? Pois este libro, con esta tipoloxía, porque os textos pedían iso, os textos buscaban iso, non? Conceptualmente, pois comparte pois colección cos enxertos de Dores Tembrás, vedes, non? Nin o mesmo tamaño, nin nada de nada, non? Os enxertos de Dores Tembrás, por exemplo, que foi o noso último libro editado, a capa é unha reproducción do pano da súa madriña, que era a súa avoa, un pano de seda. Dentro ten os debuxos a lápis do seu pai, que era un home que lle gusta dibuxar e acompañan, ilustran tamén os textos. O que fica fora, de Manuel Rivas, foi un libro para nos maravilloso de editar, foi un libro co que traballamos en plena pandemia. Nos estábamos nas nosas casas, Rivas estaba nas súas casas, facíamos estos encontros con el. Nun principio, Rivas mandáranos pouquiños textos, porque nos, ao principio, o que lle pedíramos a Rivas eran poucos textos para facer unha plaquete, non? Esta é outra das coleccións que temos, son as plaquetes. Unha plaquete, para que, por si alguén non o sabe, é un tipo de edición no que se recolle unha media de entre 12 textos e 18 ou 20 textos, non máis, non? É como se fose un libriño de pequeno formato en cantidade de texto. Foi unha plaquete que nos quixemos, foi un formato que nos quixemos recuperar, porque era un formato que estaba esquecido, non? Facémolo dunha maneira completamente artesanal. Todos os exemplares que se publicaron de cada un dos títulos das plaquetes foron cosidos a man por min e por Dores. Están todos cosidos a man. Que bonito. Hai algo para nós importante no manual, non? Hai algo importante no manual, hai algo importante en poñer as mans, non? Somos as editoras, sí, pero cosemos os libros. É dicir, isto para nós é fundamental, non? Este é o Agosto de Miriam Ferradáns, e, bueno, pero toda a colección de, calquer título das coleccións de plaquetes están cosidas, non? A man, logo por aí teño algunha fotiño na que se nos vea nos cosendo. Como vos decía, nos nun principio pedimos de arribas pouquiños textos, porque a nosa idea era facer unha plaquete, pero rapidamente vimos a posibilidade do que ele nos mandaba, non? E ese proxecto, que non iba a ser un proxecto máis pequeniño, bueno, pois foi medrando. Foi medrando tamén coa complicidade del, porque é un autor realmente cómplice, non? E non sei se tedes a oportunidade de ter algún libro asinado por Rivas, pero as persoas que os temos, supoño que por aí tamén o tedes, hai algo maravilloso en Manuel, que é ese tempo que toma, non? En debuxar, a caligrafía, vai cas súas tintas, non? Bueno, nos pensábamos que queríamos de alguma maneira facer un libro no que esa parte de Rivas tamén estivese reflexada, non? Porque parecíanos importante, parecíanos un autor que tamén o artesanal, que tamén o poñer as mans, é algo que está nel, non? Que está na súa impronta, o tocar as cousas, non? E entón propuxemos precisamente un libro que está a medio camiño entre un libro de poemas, digamos, non? E os poemas visuais. Entón, a segunda parte do libro, bueno, pois xa están todos estes debuxos, estes poemas visuais que Rivas foi facendo, que nos foi mandando. Mandamos un caderno branco e dixemos, traballa. E entón, pois, el foi traballando, e logo mandou o noso caderno, non? E a partir de aí fomos compoñendo o libro, non? A súa pegada digital, está tamén na portada. Parecíanos importante esa asinatura, non? Del. Entón, como vedes, bueno, todos os libros da nosa editora pois teñen esta forma distinta, non? Porque parecenos importante iso, escoitar como o espírito, non? De cada libro. E é moito máis traballoso, evidentemente, e ademais levanos moito tempo a construcción, a concepción, non? Conceptualizar cada libro. Nun primeiro momento empezamos a traballar con distintos diseñadores, finalmente xa traballamos case sempre con Mauro Trastoi, que é un artista plástico tamén, pero é diseñador. A idea de que Mauro viñese
que Mauro viñese dende as artes plásticas era algo que para nós era maravilloso, porque tamén entendía, non, con moitísima máis globalidade e dunha maneira máis completa. E despois está o traballo coa imprenta, non? Que para nós, de alguna maneira, bueno, a aposta polos papéis, non? A calidade dos papéis, imprimimos en offset, que é algo que, bueno, que fixemos esa aposta dentro do principio, non? Nos poderíamos apostar por unha impresión en digital que nos permitiría, non? Aforrar moitos costes, poder sacar a demanda, non? Pero parecíanos que non, parecíanos que de alguna maneira, con cada libro, o autor está arriscando, a autora está arriscando e nós tamén imos aí ato final, non? E de alguna maneira tamén esta cuestión de recuperar, non? De recuperar tamén esa tradición da imprenta dende o offset, parecíanos que tamén era algo que queríamos poñer en riba da mesa. É certo que é moito máis arriscado, porque os custes, por exemplo, da impresión en offset son tan altos que nos, por exemplo, para que de alguna maneira nos haya, pensando que podemos recuperar, non, a inversión, temos que sacar unha media de 500, 600 libros dun título. E esos libros despois hai que movelos. Pero tamén é algo que facemos con moitísimo prazer. Nos en Apiario, de alguna maneira, facemos todo, calquer cousa que vos podades imaginar. Dende levar os libros a correos, ata facer a distribución, ata calquer tipo de factura que se que facer, ata unha presentación dun libro, preparar un texto, ir á imprenta, estar a pé de máquina, todo. Non? Calquer cousa que se vos poda correr que suceda no Apiario, pois pasa polas mans de Dores e polas miñas, non? Tiña por aquí, non sei como vimos de tempo, tiña por aquí, Eduardo, vale, xa escoitei, tiña por aquí algunha foto que vos quería mostrar desta parte editorial, non? Un pouco para que vexades mínimamente como traballamos, non sei se é importante ou non, pero eu creo que sí que nos representa, non? Aquí está Antía planchando a mesa, o mantel da mesa do Culturgal. O Culturgal, esta feira de industria, esta feira de cultura que se celebra en Pontevedra cada ano, bueno, pois así somos. Podemos ter un mantel que está enrugado onde colocar os nosos libros? Non. Somos as únicas persoas da feira que levan unha plancha e planchan o noso mantel, pero estas somos nós. Somos o rexouve da feira, non? Estas somos. Non sei que dicir. Vale. Bueno, estamos con unha foto con Manuel o día da presentación do seu libro na Coruña. Esta foto trouxena porque sí que quería poñer en riba da mesa tamén o que eu vivín como autora cando publiquei en Apiario Barroco, que foi o meu último libro, non? Dores publicou o seu último libro, que é Enxertos, na editorial. Eu tiven o prazer de ser a súa editora e cando eu publiquei Barroco, Dores Tembras foi a miña editora, non? Esta é unha foto que Dores me mandou no momento no que Dores ia empezar a montar os libros de Barroco, vale? Barroco, como vos decía, é a miña última obra, é un diálogo directo entre a arte, non? Entre a escritura e esa luz do barroco, non? Ese lugar no que entra a luz, no que entra a sombra. Tamén hai unha posta a punto e un diálogo ca miña formación artística. E no medio de Barroco aparece, quizáis como esa sorpresa para a lectora, porque é algo que a nos interesa moito, a idea de promesa, non? A idea de sorpresa na edición é algo que nos maravilla. Aparecen rastros de pan de ouro. ¿No? Ese pan de ouro está metido a man, libro a libro, 700 exemplares. Este foi o momento no que a miña editora mandoume esta foto de vou comezar a traballar co teu libro. ¿No? Imaginadevos como autora, aí hai un resto, ¿no? Imaginadevos como autora o que implica que a túa editora che mande esta foto, ¿no? Se diga, vou empezar a operar o teu libro. Aquí estamos Dores e máis eu cosendo as plaquetes, neses momentos que nos colocamos aí na nosa sede. Nós temos a oficina de Apiario na Coruña e é maravilloso, non? Ela colócase co seu feixe de plaquetes, eu cas miñas, os fíos e
e estamos falando e cosendo durante todo un día e cosendo aí os nosos libros. Creo que esta tamén, aquí tamén estábamos cosendo outras plaquetes, que esta é unha plaquete de Dores que se chama Auga a través, estábamos aí cosendo. E esta, que me gustaba traela, é unha captura da primeira entrevista que nos fixeron cando sacamos a editorial, non? Foi unha entrevista que nos fixeran no que era antes o Sermos, Galiza, que nos lo fixo Carme Vidal. E estes días estaba, bueno, con esta cuestión de que facemos os 10 anos, non? Estaba repasando esta entrevista e é curioso porque o que nos dicíamos nesa entrevista sigue sendo absolutamente o ideario que nos sigue movendo. Creo que non se moveu, aumentou, pero non perdeu, non? Bueno, e creo que bonito, non? Creo que bonito tamén mirar ese traballo e valoralo e tamén agradecer lóxicamente as persoas que te acompañan, non? Durante todo ese tempo e que o fan posible. Podería seguir falando moito tempo, pero creo que está ben. Sí, ademais, o mellor, eu creo que queren facer algunha pregunta e hai que aproveitar que a temos aquí e non sei se tedes algunha pregunta que facer. O que nos quedou claro é que podese vivir de ler e de escribir. Sí, finalmente. Finalmente sí. Bueno, de alguna maneira, eu valoro moito as persoas, non? En Galicia temos algunhas persoas que fixeron a aposta, non? De alguna maneira dedicarse únicamente, non? A ler e a escribir. É certo que hai que ser realistas, é dicir, creo que non únicamente de ler e de escribir vivimos, porque hai moitas outras cousas, non? Pero sí que están moi directamente relacionadas con ler e escribir, claro, ao final. Claro. Si, eu simplemente quería felicitarte porque non coñecía o proxecto de Preto, solo oír a falar del, e, bueno, a verdade é que é maravilloso pois esta artesanía editorial que facedes, e, bueno, lembroume que nos, por exemplo, cando decidimos crear o libro de asignaturas da UNED de Lugo, queríamos un libro que non fose un libro comprado así de calquer xeito, e fomos precisamente a un artista, a unha profesora, escollemos cada papel, coseuno a man, e a verdade é que é maravilloso o proceso, e, bueno, pois é que por eso me admira moitísimo con o cariño co que está feito todo iso, e nos, pois, tamén nese momento buscamos algo semellante, e realmente merece moitísimo a pena. Cando a xente traemos e dicimos, vamos a asinar no libro de honra, e ven o libro, realmente, pois é unha honra asinar nel, como non podía ser de outro xeito. E porque, ademais, eu creo que cando coñecemos realmente os pasos, non? Na construción, na confección dun libro, como en todo, non? Cando coñeces realmente como se construe, tamén o nivel de valor, non? O valor que depositas niso é moitísimo máis alto, non? A min gustame moitas veces cando visito os centros, ás veces falarlles mínimamente, non? De como se construe o libro, dos tempos, do traballo, da cantidad de xente que traballa nun libro, non? Porque tamén creo que quizáis igual tamén a súa relación pode mudar, non? A hora de coller ese obxeto ou de relacionarse con el. Totalmente. Bueno, os premios non é o máis importante, pero tamén hai que dicir que o premio o libro de Dores tamén está nominado, non? Como mellor libro de poesía para... Editado e mellor poemario, sí, as dúas cousas. Sí, así que, bueno, sí. Pois todo esforzo tamén ten a súa recompensa, non? Sí, afortunadamente os nosos libros, eso, tamén pola edición, pois estánse vendo recoñecidos, non? Barroco tamén tivo o premio a mellor edición, Lumes, Ismael Ramos tamén, o que fica fora de Manolo Rivas tamén, é dicir, foron libros que tamén levaron os premios a edición, que para nós tamén, bueno, pois é tamén un alento, non? Porque hai aí esa aposta e que ao final eu creo que tamén é un pouco o que nos diferencia, non? E non creo tampouco, tampouco creo que non haxa maneiras mellores nin peores. Claro. Únicamente o que hai son maneiras distintas. Sí, claro. Pois eu, con permiso... Sí, vamos a chegar ao micro. Sí, polos que están na casa. Vale. Con permiso da miña filla, que nunca me deixa falar cando tal. Isto,
a mí me gustaría que seguises falando porque me tes fascinado. Estou engallolado. Pero o único que quero dicir é que nunca pensei que pudera haber unha edición, unha editorial así. Nunca pensei, pero eu estou abrallado. Entón non che fago ninguna pregunta porque non podo. Non sei que preguntar. Simplemente estou abrallado. Non coñecía para nada que alguén pudese o amor ao libro como obxecto. Eu pasei deso. Os libros hasta os forraba antes de lelos para non estropealos e tal, de pequeno, e deixábaos sin enrugas nin nada. Pasei deso a ahora pensar que o libro é un obxecto que tal, pero claro, se volves a encontrar unha cosa como esta, eso hai que casi poñerse guantes, como cando se tocan as antigüedades, non? Entón, non é unha pregunta, a miña filla xa me tirará das orellas, pero deixátseme abrallado completamente. Bueno, pero o que estás comentando ten moito que ver. Mira, co primeiro libro, con ese libro de celebración, que era un libro tan branco, tan branco, tan branco, logo despois comezamos a ter unhas bolsiñas, bueno, unhas bolsiñas nas que xa embolsábamos os libros para que non se soben, digamos, non? En nos traxectos, nas mesas das librarías e tal, pero ao principio que non nos facíamos en ese, había algún libreiro que nos decía: imos ter que coller os vosos libros con guantes. Ese mesmo comentario facían. Parabéns, Antía, a verdade é que seguimos co abrallamento colectivo. Bueno, é unha delicia escoitarte e a min gustaríame saber que porcentaxe no voso proxecto ten o emocional, os sentimentos, é que percíbese, non o sabería cuantificar, pero bueno, mellor si a parte literaria, a parte formal, a parte que todas coñecemos e vemos a primeira vista, pois, bueno, isto está non na porcentaxe habitual das edicións e dos libros que se manexa, non? A parte emocional está toda, pero tamén é verdad que está dunha maneira... Cóstame mellor dicir isto, pero creo que está dunha maneira natural. Creo que forma parte, que vai no paquete. E ademais teño unha socia que se eu son así, ela é así. O sea, que dicir, que como que nos retroalimentamos nese sentido, non? Porque Dores tamén Tembrás é unha muller que está a flor de pel todo o tempo tamén, non? Eu creo que vades ter que vir nos 20. As dúas. Sí, pero as dúas, pero cando cumplades outros 10 anos, outros 20. Vides as dúas. Outra vez. Sí, pareceme perfecto. Entón, pero tamén é verdad que fomos gañando certo pragmatismo, era necesario. Era necesario tamén como para poder sacar as cousas tamén adiante, sin que nos mancase tampouco demasiado, tomar decisións, non? Porque ao final é certo, é dicir, é un proxecto moi pequeniño, pero hai momentos desagradables, como de ter que decirle a unha persoa que admiras, que o mellor ti fuches lectora desa persoa que non lle pode sacar o libro porque só pode sacar un número determinado e tes que pasar por ese lugar, non? Dende iso ata, pois a tensión. Claro, nós, por exemplo, cando vos digo que sacamos 3 libros, por un lado é moi maravilloso, é dicir, só sacan 3 libros, dedícanse a iso, pero só temos 3 balas. Claro, non? É dicir, se ti fas unha aposta, unha inversión total no libro e de pronto ese libro non funciona, ou hai un problema en imprenta, cunha impresión en offset, ademais, ou, é dicir, que hai verdad que hai momentos eu cando os libros están en imprenta non saio dali, parezo... Sabes? Son como un can, que estou aí ao lado venme entrar e xa se cuadran. O xerente da imprenta, cando me ve entrar, xa lle di o maquinista, dille, aí ven Antía. Claro, prepárate. Claro, porque é como escudriño todo, miro todo, é como algo moi obsesivo, non? Creo que somos moi emocionais, pero tamén somos moi obsesivas e moi controladoras. E creo que iso tamén fai que se equilibre o outro, non? E fomos gañando, pois iso, certo pragmatismo, pero que era importante, era necesario. Creo que agora empezamos a estar equilibradas. Creo que por aí Juncal quería máis. Bueno,
gusta moito ler poesía, leo a hora de Dores e a túa, e como docente que fui, xa estou xubilada, cal se parece a ti, a vos, que son as canles máis axeitadas para que a poesía, que nos adolescentes é un xénero para eles que les dá medo, porque nos poñíamos libros de poesía de lectura recomendada e costaba un mundo, porque estaban saliendo despois o mellor, epítetos, antologías, que non sei se coñeces tú, que estaba pensado para nós. Pero eu non sei que falla aí, porque no momento que chegan e que a descubren, eu creo que tamén a gozan moito, non? Pero é un xénero. Entón, como autora, que recitas maravillosamente ben, non me quero ir aquí, si non se quería pedir, pero... Petición popular. As calles, os libros son superatractivos. Eu creo que iso, nos rapaces, non o valoran tanto. Eu creo que non sei se tedes reflexionado sobre iso. Sí, temos reflexionado moito, porque como vos decía, esta parte de formación e de visita a centros de ensino é constante, non? Un pouco pola nosa experiencia, e eu agora que son nai, e que a miña filla maior, por exemplo, neste momento ten 10 anos, nos 10 anos que ten a miña filla, xa se chegou a poesía no ámbito escolar, dende todos os puntos de vista, menos dende o punto de vista da creación. É dicir, a miña filla neste momento xa coñece figuras retóricas, xa coñece algúns autores e autoras, xa coñece... Pero se non fose porque o traballamos na casa dende que é moi pequena e que xogamos con ela e tal, a miña filla seguramente non tería aínda feito un poema nunca. Entón, se o pensas, dá un pouco de medo. Porque, claro, de pronto, de que maneira, non? E logo despois exiximoslle que se acheguen a iso, gustaríanos que se achegaran a iso, gustaríanos que fosen persoas cando realmente non o coñecen no ti a ti, non tiveron unha relación directa con iso, non? Creo, sinceramente, que deixamos moi pronto de cantar. Deixamos moi pronto de cantar, deixamos moi pronto de xogar, deixamos moi pronto de inventar, deixamos moi pronto a parte, xa non digo lúdica, digo a parte creativa, que é fundamental, non? Entón, claro, cando nos de pronto imos aos centros e eu o primeiro que fago cando chego, ademais, primeiro conversamos, logo despois emprego a pizarra, que é algo que xa non se emprega. Emprego a pizarra e aí empezamos a facer unha constelación sobre, cando eu penso na palabra poesía, que se me ven á cabeza? E aí empezamos a facer unha constelación entre toda a aula. Todas as cousas que saen son maravillosos, os profes quedan dicindo, pero en serio, sabían todo isto? Claro que sabían. Pero é cuestión tamén de ordealo, é cuestión de darlle un ritmo, é cuestión de conversalo, é cuestión de atravesalo. E despois vamos chegando naturalmente á escrita, non? No último centro no que estiven, había mestres que me decían, nunca imaginaría que este alumno chegase a escribir iso. Digo eu, claro, pero que algunha vez diches esa oportunidade, non? Entón, con isto non estou dicindo que os docentes mal, os centros mal, non é verdade, porque hai xente que fai traballos maravillosos, pero que tamén é verdade que a parte de vista, o punto de vista da creación é algo do que nos separamos moi rápido, moi rápido, moi rápido. Pero eu creo que neles tamén hai como unha pose, porque eu nas miñas aulas escribíamos e todos os días empezaba a clase con 2 versos na pizarra. E, sobre todo, nos nenos había unha pose como a min eso non me... Gustabanlle máis os cómics, os raps e todo eso. E eu, bueno, nas nosas clases facían, porque se che gusta algo e tú tes pasión por algo, que eso tamén se nota, non? Pero, bueno, eu xa non... E se digo como lectores tamén, porque é moito máis atractivo ler o mellor narrativa e menos poesía. Non sei moi ben por qué. Porque, ademais, a poesía é moito máis, a veces moito máis agradecida que unha novela a hora de ler e traballar un texto na clase que podes traballar de principio a fin, quero dicir, bueno, non sei. Eu creo que tamén é un pouco de pose, parecíame a min, non? Como isto
antigo, parecíalles, por descoñecemento absoluto. Sei, pero que ao final tamén a poesía ao longo do tempo foise tamén construindo en relación a moitos tópicos. E eu creo que tamén é o noso traballo desmontar esos tópicos e tamén achegalos dende outro lugar. Cos rapaces máis de primaria, por exemplo, un dos traballos que fago é cando pensamos nun poeta en quen pensamos, e moitas veces aparece, non? Esa cuestión como de un señor, non? Un señor maior, ou unha señora que xa morreu, claro, Rosalía, non? E tal, e non sei que, tal, cara, onde vamos? E de pronto, pois empezas a construir, empezas a ensinarlle, pois, o mellor outro tipo de cuestión, xa non che digo, cando, por exemplo, nos centros de ensino traballo os obradoiros desde o punto de vista da videopoesía, e de pronto ven que se escriben un texto cos seus móviles, ou poden chegar a... É dicir, hai mil maneiras, non? Nos unha das cousas que vimos rapidamente necesaria na editorial, precisamente porque íbamos moitas veces aos institutos ou aos coles, e estábamos ese tempo, funcionaba super ben, e logo despois os profes viñan e dicían, bueno, e agora se eu quero seguir traballando, que? Porque estivo genial, pero se eu quero, non? Entón, fixemos este libro que se chama así, o Poesía Hexágono, que son 7 experiencias de 7 persoas que traballamos ca poesía na aula, non? Hai unha proposta para traballar a videopoesía, unha proposta para traballar dentro do graffiti, unha proposta para traballar dentro do punto de vista máis científico, a poesía, non? Outra proposta para traballar a oralidade. Bueno, son como 7 propostas distintas, non? Creo que ao final, é dicir, portas de entrada hai moitas, non? E logo despois que creo que tamén temos que baixar un pouco a exigencia, no sentido de, bueno, o importante é que entren. O importante é que entren, non? Sempre o digo. No, bueno, porque leen isto que é horrible, no, é que, bueno, que lean, non? Xa chegará o momento de, non, en todo caso, porque o gusto tamén é algo que se vai modificando ao longo do tempo e que se vai afinando, non? Pero que entren, creo que iso é importante. Bueno, creo que non hai máis preguntas, pero hai unha petición. Non sei se non la queres cumplir. Sí, claro que sí, como non. Venís útilmente en cubeta por la Junta. Ai, a ver... Pois vouvos ler do último libro... Vouvos ler A natureza morta 1, que foi un poema que construín tratando de dar resposta a por que esa obsesión ou esa vinculación co barroco, non? Claro, a min pasoume que eu cando estudaba na carreira, pero logo despois tamén, sempre me fascinou, non? Sempre me fascinou toda a estética do barroco. Pero que logo despois, profundizando, fun chegando á conclusión de que na casa da miña avoa, por exemplo, había todo o barroco posible. É dicir, os bodegóns estaban, todo o claro oscuro estaba naquela lareira, os contraluces estaba absolutamente todo, non? Había un... non diría un Caravaggio ali, pero había un Zurbarán, polo menos un Zurbarán había ali, non? E iso foi o que foi saindo realmente para chegar a este poema que é A natureza morta 1, porque é unha serie que fala diso, non? Dese encontro co barroco nese medio, non? Ningunha perla, nácara irisada, damasco, xatén, tulipáns papagaio, xerras con mascaróns, porcelana fina, culleres de estaño, bandexas pro pan, ningún animal exótico, a bondade das bolboretas, cabaliños do demo, bolas de cristal, preciosismo. Só unha táboa de madeira nun recorte de luz, e sobre ela a tona dunha laranxa de comezo a fin, estendida e salomónica no acabado. Na beira, o descanso sostido dun coitelo, signo de aire o xesto veloz que operou no medio do día cando a seda apertaba,
ten un reflexo en catasol sobre o gume. Desta escena provén o meu barroco, partículas de pó nun depósito volátil, efémero, segmentos de dor e confianza, insurrección, austeridade ingrávida. Bueno, pois moitísimas grazas, creo que non pode haber un mellor broche de ouro para esta edición, para esta sesión de fiadeiras, así que moitísimas grazas, Antía, pola tua presenza, por compartir con nos pois a tua experiencia con Apiario. Eu tamén estaba engaiolada totalmente, e grazas a Alba pois pola escolla, porque, bueno, ten un acerto total. Seguimos fiando o vindeiro día 15 de maio con Ido e a Cuesta. Neste caso vamos a facer algo máis de cestería, quizáis. Imos traballar cas vans e, bueno, pois tamén queda moita poesía na UNED de Lugo tamén, nos vindeiros días. Este ano estamos moi poéticos. Deunos esa vena poética. Bueno, estou moi contenta, de verdad, que estemos Lugo Poética o 25 de abril con Xosé Otero Canto, e temos tamén o día 2 de maio con Olga Novo. Así que, bueno, somos uns afortunados e unhas afortunadas porque podemos disfrutar con grandes voces da poesía galega. E unha delas falou de ti, precisamente, unha das que estivo. Tivemos pois a Eva Teixeiro, comentounos que admiraba e que disfrutara moitísimo, que lles conseguiran sacar de dentro moitísimas cousas que non sabía nin que tiña. Así que, bueno, debe ter moitísimo mérito para Antía. Así que nada, simplemente comentar que vos esperamos a todas e a todas, tanto en Lugo Poética como en Fiadeiras. Grazas. Grazas.